Moi boas tardes a todos e todas. Bueno, o primeiro que quero decir que como non agradecer a sección de Patrimonio que quixera contar comigo para moderar, para presentar e moderar este interesante debate sobre o asunto da memoria e historia do traballo de mar en Galicia, asunto do que, desde logo, eu non son experta, como historiadora está lonxe das miñas liñas de investigación, pero sí que a título persoal pois é un asunto que me toca de cerca como neta de un funcionario do mar da República que foi depurado no seu momento e que volveu ao mar donde finalmente, como patrón de pesca despois, onde finalmente faleceu, non? E por outra banda, por proceder de un dos moitos povos de Galicia, como decía hai un momento Fran, das moitas vilas mariñeiras que naquel terrible mes de xullo de 1936 viviron a fuxida dos seus homes do mar polos peiraos que tiñan a man, non? Concretamente do Concello de Miño, onde unha mítica embarcación, la Golondrina, parteu nos días de xullo, entre outros mariñeiros iban nela o alcalde da vila, don Ricardo Pérez Medín, que terminou despois dese periplo que Fran relataba de ir polo Cantábrico, chegar a Francia, terminou exiliado en Panamá pola súa condición non só de alcalde de Izquierda Republicana en ese momento, sino tamén polo compromiso na Cofradía do Mar na que estaba involucrado, non? Así que o tema interésame, tócame e teño a sorte de estar acompañada por uns colegas, por 4 colegas historiadores como a min, de primeira liña nos asuntos que imos tratar. Gracias a que Cristina xa dixo que me tiña que comportar como unha verdadeira profesora, máis casi como a Rottenmeier, pois vou a tratar de ser estricta cos tempos, co fin de que o debate que está previsto para o final sexa o máis enriquecedor posible. Así que van perdoar os meus compañeiros se non fago unha presentación longa do seu extensísimo currículum, non? Porque entonces xa nos leva a mitade do tempo, non? Acompáñame a miña dereita Emilio Grandío, que vai a ser o primeiro a intervir, e despois Dionisio Pereira. Emilio é paisano coruñés, como a min, compañeiro apreciado de departamento e grandísimo historiador, particularmente en o asunto que hoxe imos tratar, non? O coordinador de un grupo de investigación dos 3 que temos na facultade no Departamento de Historia, do Grupo Hispona de Historia Política, é unha verdadeira autoridade en todo o que teña que ver coa República, a guerra, a transición, desde o punto de vista político e tamén social. As súas publicacións son extensísimas, non hai que meterse nada máis que en Google para darse conta de iso. Así que, Emilio, como é o primeiro, vas pagar o pato de que eu sexa moi ríxida e co control do tempo. Sen problema. Adiante, por favor. Sen problema. Se me escoita. Perdón, que non dixen o título do seu relatorio, que é A República da Costa, reaccións ante os cambios políticos sociais na Segunda República en Galicia. Bueno, antes de nada, agradecemento, evidentemente, a Pilar pola súa presentación, inmerecidas as gabanzas, creo que tampouco o único cumbre que tenta cumprir coa súa función. Agradecemento, evidentemente, ao Consello polo convite, agradecemento á sección e agradecemento a Fran pola súa, polo convite, non? Creo que o plantel que estamos aquí é un plantel que para nada dos 4 ponentes máis Pilar
para nada reúlle o diálogo e o debate, e creo que este é o cometido un pouco destes encontros, non? Co cal, eu creo que, bueno, como vamos a ser, temos que ser necesariamente moi breves, vou tentar empezar. Vamos a ver, falaba antes a presidenta do tema da memoria, non? Falaba Fran tamén do tema da memoria como elemento fundamental disto, non? Eu, máis alá da cuestión máis ou menos tópica de desenvolvemento dos temas de memoria, creo que temos que ter en conta algunha outra cuestión que nos afecta directamente. Se ven o que pasou cos desaparecidos e que siguen estando nas cunetas é un tema absolutamente real e que sigue estando presente aí. A distancia temporal tan grande que existe entre aqueles feitos e estes, aínda que no debate político siga sendo un tema latente, pero por cuestións estritamente políticas, non históricas, nin de investigación, que hai suficiente de abondo para elo, creo que hai outro elemento peor, bueno, peor non, pero que agrava todavía máis a cuestión da figura dos desaparecidos, que é a memoria desaparecida, que é o recordo desaparecido. Un dos membros que está aquí nesta sala, concretamente o profesor Bernardo Maiz, me dixo fai moito tempo, cando eu comenzaba con isto de investigación, agora temos as causas, e menos mal que tiñamos as causas, porque precisamente a través do arquivo de Ferrol foi como empezou toda esta vaga de memoria en toda España, non esquezamos. A apertura do arquivo militar de Ferrol foi fundamental para presionar os demais, pero daquela Bernardo me dixo unha cousa que sempre me acordarei. Ahora temos as causas, pero as causas minten. Dentro de nada, estamos falando dos anos 90, daquela, dentro de nada non quedarán testemunhas, non quedará percepción. E é certo, sen a percepción só nos queda a literalidade das causas e dos poucos arquivos que podamos dar. Por lo tanto, o recordo da memoria, o recordo da percepción sobre aqueles anos, fomenta unha segunda desaparición, máis alá dos restos físicos, que aínda estamos nelo, xa sabedes, é a desaparición do propio recordo. Eso é terrible, é a total desaparición, nin siquiera o recordo. Non digo que isto podería ser motivo de debate despois, que si memoria, que si historia, que si non. O que digo é o pasado, ese recordo do pasado dramático que temos e que necesitamos arranxar, todas as sociedades en guerra civil a posterior necesitan arranxar, e que seguimos sin telo. Volvo a insistir, non só desaparecidos físicos, senón desaparecidos de pensamento. Ben, veño aquí a falar da Segunda República. Segunda República é un referente no tempo. Volvo a insistir, levamos un tempo, casi un século, dende os anos da República. Quedannos 9 anos, 8 anos, para celebrarse ao centenario de abril do 31. Dá para pensar. Positivo e negativo. É un referente en positivo, pero tamén un referente en negativo. É un referente que permitiu, precisamente en negativo, cimentar, desenvolver, non só con isto, pero dende logo como un elemento fundamental de pensamento, unha cousa que se chamou ditadura franquista. A ditadura franquista naceu, desenvolveuse e ata o seu final tivo como referente a victoria. A victoria sobre aquela democracia. Aquelo era considerado malo. Por lo tanto, a Segunda República non debemos vela únicamente dende a perspectiva do pensamento de esquerda que tenta recuperala, senón tamén do pensamento conservador, que plantexa que iso, que a democracia, é algo negativo para o desenvolvemento desta sociedade en concreto. O franquismo construíse en contra dela, de xeito moi claro, non? Como se construen todos os movimentos de dereita, na inmensa maioría dos casos, especialmente en España. Pero o recordo da República, volvo a insistir, é un recordo, xa digo, tanto en positivo como en negativo, para moitos. Está presente. Ben, ou, por exemplo, o tema do exilio, non? Ese exilio que moitas veces, isto digo moitas veces tamén, pero o exilio parece que, cando expliquemos, que o explicamos como se durara 5 anos, cando realmente non é o caso evidentemente, desta institución, que o exilio, evidentemente, ten un peso moi específico no seu recordo, pero na inmensa maioría dos casos, o exilio é algo que queda de lado. Pero non durou 5 anos, como a República, senón que durou casi 40. E para algúns máis, moito máis. O exilio tamén xenera valores culturais propios. A incapacidade de non verse desas dúas Españas, a de fora, a de dentro, a do interior que tamén estaba, digamos, fora da considerada España do franquismo, xenera un desenvolvemento durante 4 décadas, e se queredes máis alá coa transición,
por como se abordou da transición, xenera uns valores determinados. Isto é unha das cousas que teño unha teima presente con isto. Dice Pilar que levo traballando nesto tempo, é verdade, pero a miña teima é precisamente pensar niso. Non podemos seguir cos mesmos cánones de entendemento, de facernos as mesmas preguntas sobre o mesmo tema 40 anos despois de morto Franco, ou 50 casi. Ben, conflicto. Claro, cando falamos disto, como decía Fran, falamos do conflicto. Por qué? Pois porque as fontes que nos quedan, as fontes para os historiadores, maioritariamente, sexa a época que sexa, son conflicto, porque son as fontes que nos quedan. É dicir, se non queda registrado, se queda registrado é por algo. A normalidade, por regla xeral, non queda registrado. Incluso a normalidade da anormalidade, como significa vivir baixo unha ditadura. Pero, dende logo, esa normalidade, esa cotidianidade non está. Non é un período da República, non é un período especialmente de conflicto. Ou, polo menos, non tan dramático como se pensa. Volvo a insistir, o recordo e o desenvolvemento do pensamento respecto da contrarrepública feito pola ditadura durante tanto tempo fai que vexamos eso tamén como un elemento de conflito, cando realmente non foi exactamente así. Polo menos, dende a miña perspectiva, ata o ano 33, cando menos ata o ano 33, pode asemellarse bastante posiblemente os primeiros anos, e incluso máis pacífica incluso que os primeiros anos da transición española. Estamos falando xa de 40 anos despois. É certo que despois acontece outubro do 34, é certo que a partir de aí comeza a acelerarse a cuestión, pero incluso os meses da Frente Popular, con toda a carga de demonios que ten en riba, de período de violencia, etcétera, etcétera, podemos ver un fío de continuidade na inmensa maioría dos sectores que apoian a democracia, incluída a dereita. Porque aquí estamos falando de democracia ou non democracia, non de dereitas e esquerdas. Estamos falando de democracia ou non democracia. E naquelas dereitas que aceptan a democracia e que incluso coa Frente Popular son capaces de convivir con elas, incluso a Igrexa, quero dicir, incluso hai sectores dentro da Igrexa que para nada están en contra antes de xullo do 36 da República, sino que apoian. Por lo tanto, non é un período de conflito, non debemos definila como tal, senón un período bastante semellante ao que acontece noutras democracias republicanas dos anos 30 en Europa. Perfectamente semellante, con golpes de Estado interno, como o 34, pues temos en Alemania, temos tentativas, temos o que está pasando en Gran Bretaña, unha movilización de masas fascista increscendo de maneira constante. Quero dicir, cuidado con observar isto dende unha perspectiva únicamente do conflito, porque estaremos dando razón a unha tese creada fai 80 anos. Non quero, bueno, se queredes despois podemos falar máis disto. A Segunda República é evidente que ven cunha vontade de cambio, con proxectos de futuro, pero ten un hándicap, como ben decía Fran ao principio. No primeiro tercio do século XX, o réximen, ata o ano 23, pero posteriormente, a partir evidentemente da chegada de Primo de Rivera, medran distintos proxectos que tentan cambiar a situación, que tentan facer, sobre todo, hai un elemento que tamén se repite periódicamente no Estado español, que é a representatividade. Os sectores que puxan por botar abaixo a monarquía ou por cambiar o réxime de restauración ou por combatir a ditadura de Primo de Rivera, o que está no fondo de todo iso é reclamando representatividade. Porque non só son as masas obreiras, que, bueno, pues as masas obreiras, pues, pero que hai moitas élites burguesas con moitos cartos que pretenden atopar espazos de desenvolvemento semellantes ao que existen nas outras democracias europeas e que non o consiguen, e que non hai maneira de romper o encasillado da restauración, e xa non digamos nada da fuxida cara adiante de Alfonso XIII coa ditadura de Primo de Rivera. Por lo tanto, eses proxectos medran de un xeito autónomo, proxectos socialistas, proxectos anarquistas, proxectos incluso de certa dereita que quere integrarse dentro de democracias, proxectos de moitos proxectos dos burgueses republicanos. Esos proxectos, poucas sociedades locais, especialmente as da costa, se teñen, evidentemente, máis interés nese sentido, pero en poucas sociedades locais se dá o caso de que conflúan entre elas.
se conflúen entre elas, na oposición á monarquía, conflúen co único propósito, sen unha alternativa, con poucas, digamos, programas comuns, simplemente botala abaixo. Este é un hándicap, porque chegado o momento da liberdade democrática do ano 31, cada proxecto, sen os vasos comunicantes previos de diálogo, tentará desenvolverse, evidentemente, ao seu xeito. Levan 3, 4 décadas, especialmente, por exemplo, nos falará, evidentemente, tanto Dionisio como os demais ponentes, nos falarán dos sectores máis obreiros, non? Pero levan 3, 4 décadas con escolas, con formación de bibliotecas, con formación de valores culturais, con formación de valores comuns, tanto as élites como os obreiros, cada quen por separado. E isto é complicado, non? A priori é complicado. Por lo tanto, son alternativas distintas. Hai que ter en conta que tamén estamos nun período, o da República, no cal non é un período no que só existan democracias europeas. Existe a Unión Soviética, que ten un dos seus momentos de máxima plenitude, nos anos 30. Temos ese facho iluminador para os proxectos revolucionarios das masas obreiras, e tamén temos o que acontece a partir do ano 33 en Alemania. A chegada do fascismo en Alemania significa un vuelco absoluto o que está pasando tamén en España. Por qué? Porque non é só a chegada do fascismo, é que o fascismo prácticamente ata a chegada de Hitler realmente era o fascismo italiano, un fascismo que xa tiña uns anos, que tiña un percorrido, que era algo así como a excentricidade italiana e que iba máis ou menos formándose. O problema é cando o fascismo chega a Alemania, a gran Alemania, o motor de Europa, e iso corta e sobre todo que vence tamén o grande partido de esquerda socialdemócrata europea, que é a SPD. Aí se rompen totalmente as vías. E aparte chega por eleccións, chega por procesos electorais como poden ser os que están acontecendo precisamente en España. Ben, e como se non me vou estender moito, vou a seguir. Outro cambio que se verifica é nos medios de comunicación. Os medios de comunicación, do mesmo xeito, se pode establecer certo parangón co hoxe en día. A chegada da radio, a chegada xa non a comunicación surrealística, senón, sobre todo, a chegada da radio, permite, por exemplo, que a propaganda política se comunique de maneira exponencial por moitos sitios. Ese é un impacto para boa parte desa sociedade. Non ten que ir a xente físicamente aos sitios, senón que a xente que dá os mítins chega a moita máis xente. E isto provoca ese impacto dos novos medios de comunicación, provoca que a sociedade que o recibe, precisamente pola súa, digamos, porque é recente ese impacto, precisamente non ten moi ben como digerila. Realmente é o que se fai no fascismo alemán, no nazismo alemán. Aproveitar eses grandes medios de comunicación, o impacto das novas imaxes, o impacto da nova intervención en política, e iso provoca un vuelco. A sociedade está, para entenderlos, xoqueada. É dicir, que isto de que vaya ao bar ou vaya ao sitio para escoitar a Azaña, por exemplo, ou para escoitar a Largo Caballero, ou para escoitar a Gil Robles, ou para que os teatros énchense de xente únicamente para escoitar os mítins centrais de campañas electorais con altavoces postos nos teatros, sen persoas prácticamente. Quero dicir con isto, é un impacto de tal calibre que evidentemente a sociedade ten que digerir. Educación. Aquí entramos nun tema que pode ser motivo de debate. É evidente que o nivel educativo no Estado español é un nivel deficitario, sen dúbida ninguna. Agora ben, quero entrar noutro terreo, que é a eterna cuestión, plantexo para o debate posterior se alguén quere retomar o fío. A cuestión da cultura democrática. Existía cultura democrática? Non existía? Cuidado con ese, eu teño a miña interpretación, cuidado con ese plantexamento, porque, dende a miña interpretación, era tan cultura democrática como existía en Francia ou en Gran Bretaña. En Gran Bretaña posiblemente non, pero en outros lugares sí, sin dúbida, ou Italia, ou en lugares europeos. Pero cuidado con ter en conta isto, porque a democracia non é o mesma a de hoxe en día, a do século XXI, que a dos anos 30. Non podemos poñer o listón digamos, das garantías da democracia
non podemos poñer eses listos, non pode ser a mesma que a dos anos 30 de 1930, sen dúbida ninguna. Era perfectamente semellante. A política, o grande problema dos anos 30 é, sen dúbida, para min, dende logo, a representatividade. Xa digo, é un problema prácticamente que vemos de cando en vez aparecer neste Estado. A presencia de novos partidos. Isto unido xunto a un Estado que é sempre débil. Quero dicir, o Estado español non é un Estado, a partir da súa creación no Estado liberal, non é un Estado que se tente reforzar, sino que, ao contrario, os niveis administrativos, os niveis que basifican o Estado liberal, especialmente no século XX, son moi febles. Non hai educación común, non hai prácticamente asistencia común. A administración é considerado como un coto privado por a inmensa maioría da xente, como ve o Estado. E, por lo tanto, é un Estado feble que non pode tampouco garantir a representatividade dos propios partidos que representan ese Estado ou que queren entrar a ese Estado. E outra cuestión é cantas ideas de república hai neses anos? Moitas. Dende o ano 31 hai varias ideas de república. Non hai unha única república que foi a que funcionou, a república burguesa dos republicanos de esquerda. Non. Hai moitas ideas de república. Hai unha república revolucionaria, unha república de dereitas, hai unha república burguesa conservadora. Básicamente son esas tres. Pero hai moitas ideas de como ten que desenvolverse a república. A república é evidente que ten que desenvolverse de acordo àqueles que dominan a situación política. Ben, se plantexan novas relacións laborais. Aínda que en parte xa se comenzaran a albiscar no período da ditadura de Primo de Rivera, é ben certo que as relacións laborais, sobre todo pola maior presencia, como xa falarán, sen dúbida, pola maior presencia das sociedades obreiras, vai ter moitísimo maior peso e moitísimo maior representatividade. Moita maior presión, sen dúbida ninguna. E a presión do obreiro non é tanto que teña unha sociedade, como que tamén todos os membros dos partidos políticos e das organizacións políticas e das institucións son conscientes de que os obreiros, as masas, a grande porcentaxe de poboación votante, determina eleccións. Así de claro. No ano 31 determina eleccións, no ano 33 determina eleccións, no ano 36 determina eleccións. Eleccións para cambiar o Estado. Non para cambiar un convenio concreto, senón para cambiar rotundamente o Estado. E, polo tanto, esa é a presión que ten a representatividade, o poder do voto, ese auténtica, digamos, cambio definitorio da República, darlle o voto o sufraxo universal, darlle o voto a toda a representatividade, non aquelas élites, senón darlle o voto a todo o mundo. Eso determina todo. E tamén é certo que por iso se anima e se fai golpes de Estado, lóxicamente. Porque esa capacidade que ten o número de facer, de facer eses cambios, bueno, tiñas que probar conmigo, xa o sei. Ben, bueno, é unha sociedade moi fracturada, é unha sociedade que hai que ter en conta, que, volvo a insistir, non se pode plantexar cos parámetros de hoxendía das democracias. É unha sociedade na que a palabra consenso non existe. O que hai son acordos, negociacións, que poden chegar a equilibrios máis ou menos duradeiros, pero non hai unha palabra como consenso que anima e que se crea, ademais, a partir da Segunda Guerra Mundial en toda Europa. Hai que ter en conta tamén os grandes retornos que veñen de América. Sen dúbida ninguna, a imaxe de modernización que ven de América e que conflúe precisamente neses anos 30. Hai que ter en conta a posición dun sector absolutamente relevante nesta sociedade, como é a Igrexa, en España e en Galicia. E a Igrexa, se vos dades conta neste título que lle puxen da República da Costa, se nos fixamos únicamente na zona galega costeira, non hai ningunha sede obispal. Mondoñedo Ferrol está convidada, Tui, si é verdade, pero todas as demais non existen como tal. Isto podería ser motivo posiblemente de algunha reflexión, porque os informes que aparecen, que me apareceron a moita máis xente, no Arquivo do Vaticano respecto de como está evolucionando, os informes dos bispos sobre como está evolucionando a sociedade española e a sociedade galega en particular, dan informes e tasas de deslaicización enormes. Concretamente, la de Ferrol, Porto por excelencia, dicen que non saben que facer,
que a xente non se bautiza, non veñen xa a bautizarse, que casi non se casan pola igrexa, non me a maioría dos casos, pero que non se bautizan, que ao mellor podía haber un 80% de persoas que xa non se bautizaban, é dicir, de pais, que non iban a bautizar. Por lo tanto, o proceso de deslaicización hai que telo en conta, volvo a insistir, non vexamos o conflito, senón vexamos os procesos de cambio que existen por abaixo nestas sociedades e que, evidentemente, 40 anos de franquismo taponaron. República da Costa, características, vou tentar ser moi breve. Unha, mobilidade. A costa é, por definición, temos que quitar os ollos do presente. E a principal vía de comunicación, a máis rápida, a máis utilizada, é a costa. Isto implica que vai ter capacidade de moverse de maneira interna, pero tamén capacidade de recibir influencias exteriores. Por lo tanto, a modernización ten elementos, non necesariamente ten por que entrar pola costa, pero ten elementos que permiten unha maior comunicación dende logo dende as zonas de costa. A inmigración, como xa comentaba, das grandes cidades de Galicia, tres grandes son costeiras. A Coruña, na cal nestes anos temos a maior sindicación, que xa vos comentarán, pero a maior sindicación obreira anarquista, non só de Galicia, senón comparable perfectamente ao resto de España. Os informes do Goberno Civil de 1965 falan de 12.000 afiliados á Federación Local Obreira, nun censo de que non chega a 90.000 persoas. Hai que telo en conta, paralizan a cidade se lles dá a gana. Así de claro, paralizan a cidade e tamén a construen, indudablemente. Non estou falando só de conflito, volvo a insistir. Pero é unha influencia ben relevante. Unha estrutura ben sólida e duradeira, o Porto como grande motor. Vigo, maior dinamismo, socialistas, unha sociedade do primeiro terzo do século XX en permanente desenvolvemento económico e crecendo de maneira exponencial. Ferrol, unha sociedade que me perdonen os ferroláns aquí existentes, unha sociedade casi bipolar, pero cunha enorme movilización, non? Quero dicir, todo isto dá elementos de xa sei que están anotando por aí para despois dicir. Non só as cidades, as vilas. As vilas, un dos elementos que singularizan este país que se chama Galicia. Esas vilas, eses portos que teñen unha grande sindicación, que supoño que comentará Dionisio e outros, con grande oposición dos patronos, pero sobre todo que esa sindicación, hai que ter en conta, xa comentarán, vai ter lugar fundamentalmente no período da Frente Popular. Na período da Frente Popular, neses escasos meses, evidentemente, se dá un vuelco absoluto. Vilas como Viveiro, Ribadeo, Bueu, Noia, Muros, Agarda, Tui, Malpica, Cee, Corcubión, Vicedo, Cariño, e podería seguir. Esos son moitas. Separadas, certo, pero son moitas. Volvo a insistir, a República da Costa non son só os grandes portos, sino que a República da Costa é un fío común que ten todas estas características, non ben acertado, evidentemente, o elemento da comunicación, e que son sustancialmente distintos ao que acontece no interior. Ben, neste período da República. Conclusións. Conclusións. Imaginemos que só existe a República da Costa. Imagináramos que só existira como sociedade esa xente que vivía neses povos. Posiblemente a impresión que tiveramos da República, dos procesos de modernización da República fora distinta. É unha sociedade en cambio, unha sociedade que cambia de unha maneira moi rápida. Eses 5 anos son tremendamente acelerados, como acontece, e, polo tanto, a veces nos impide, sobre todo co distanciamento temporal, nos impide observar con certa reflexión que é o que produce. Pero a xente que o viviu como nós, día a día, con 24 horas. E a viviu como nós. Os cambios viñeron por riba. Isto hai que telo en conta, con moi pouca capacidade de reacción frente a eles, aínda que pretenderon, evidentemente, frear determinadas cuestións. Ten que ter en conta, xa para rematar, que esa República da Costa, habería que a mellor traballar un poquinho máis, pero me atrevo a aventurar que é a maior resistencia que se atopa fronte á sublevación. Non só porque a resistencia, precisamente nos momentos de xullo, é moi grande, prácticamente repasando causas militares, prácticamente só vexo cidades costeiras, nos lugares que non son costeiros, hai resistencia tamén, pero por regla xeral esa comunicación se efectúa, nunha porcentaxe moito maior, sino que tamén temos un corpo como os carabineiros que cando menos se mantivo
dun Estado, digamos, non totalmente como aconteceu coa Guardia de Asalto na Coruña, por poñer exemplo, como Guardia Civil na imensa maioría dos sitios. Ou, por exemplo, temos as fuxidas, non? Das que falarán. Quero decir, imaginémonos que existira esa República da Costa. Imaginémonos que non existira outro lugar. Posiblemente a nosa definición da Galicia republicana fora outra. Nada máis, moitas gracias. Excelente, Emilio. Moitísimas gracias, ademais, por cumplir tan rigurosamente co tempo, que xa te estaba avisando a ti, xa estaba temblando Dionisio de que ele iba a ter, que si iba a ser tan drástica como con todo o mundo. Así que, bueno, eu creo que o profesor Grandío lanzou sobre o tapete un montón de cuestións interesantes que se poden retomar no debate ao final. E agora tócame presentar a Dionisio Pereira González, tamén paisano coruñés, licenciado en Económicas pola Universidade de Santiago e desde hai moitísimo tempo un gran experto na análise dos movimentos sociais en Galicia contemporánea e que ademais ten o mérito de que publica seguido, que deixa complexado a todos. Sí, bueno, a ver, hai 3 libros do ano 2019, do ano 2019, do ano 2021 e un máis recente precisamente de agora que comparte con outro dos nosos ponentes de hoxe. Dionisio vai a presentar un relatorio sobre o asociacionismo mariñeiro entre a etapa que estamos a tocar, 1931-1936. Adiante, cando queiras. Gracias. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Antes que nada, obrigado polo convite ao Consello da Cultura Galega e moi especialmente a Fran Redondo. Entrei xa en materia, porque hai pouquiño tempo. Quixera dar, antes de xa meterme no tempo republicano, unhas pinceladas do que foi o asociacionismo mariñeiro na nosa beira-mar ata o tempo da Segunda República. Moi rapidamente, como os digo, a pulsión asociativa no mundo do mar, no noso mar, perdese na retoma dos tempos, non? Pero se pode dicir que é moi notorio o auxe do asociacionismo mariñeiro a partir da última década do século XIX nun proceso que non se pode despencellar da expansión finisecular do societarismo agrario e obreiro. En concreto, o asociacionismo mixto, é dicir, composto tanto con patróns como de mariñeiros, tivo unha significativa expansión tras a chamada Guerra das Traíñas, permitidme que non a explique porque non teño tempo, que basicamente é, digamos, a defensa do oficio do xeito, moito menos intensivo as artes que os cercos xareta que se introducen nese momento impulsados polos conserveiros. Ben, hai unha conflictividade moi forte entre traiñeiros e xeiteiros e isto incentiva a necesidade da organización mariñeira para defender o oficio do xeito, que era o mayoritario, cando menos nas Rías Baixas. Ben, esta conflictividade incentiva, como digo, a organización mariñeira. Entre 1899 e 1902 constituíronse nada menos que 42 sociedades de carácter mixto na provincia de Pontevedra, que tiñan, basicamente, unha finalidade mutualista e de melloramento do colectivo de pescadores e de defensa do oficio. E de melloramento do colectivo de pescadores sin fazer distingo entre patróns e mariñeiros. Ben, que acontecía neste universo marítimo para esta eclosión? O que estaba a producir un cambio estrutural na pesca, derivado da mudanza do modo de produción pesqueiro, concretamente, dito outras palabras, é un momento de transición entre a pesca artesanal e un capitalismo pesqueiro caracterizado pola introdución de novos barcos de tracción mecánica, de artes de pesca intensiva, de faenas en valles lonxanos, de incremento da penalidade dos traballos no mar e na terra, o desenvolvemento de relacións de produción antagónicas a bordo, visualizadas na aparición do xornal, antes se cobraba sempre nas partillas, pois, como digo, visualizadas na aparición do xornal nos vapores, e tamén
unha maior desigualdade no reparto das partillas nas motoras pesqueiras. E tamén, como finalidade última desta nova modalidade pesqueira, ter o obxectivo do beneficio e da amortización do investimento como máximas finalidades por riba de calquera outra consideración. En diante, estamos a falar fins de século, de XIX, as sociedades de resistencia que surden nese intre nos vapores de Berbés e de Bouzas, van a aparecer na alborada do século XX, nos voos de arrastre coruñeses e nas parellas de Marín, sempre vinculadas ao obreirismo urbano. No caso coruñés, ao anarcosindicalismo, e no caso da Vila do Morrazo, ao ideario socialista. En calquer caso, comeza aquí, ao final do século XIX, unha intensa loita de clases no mar desenvolvida até a Guerra Civil. A aparición das motorias sardiñeiras na totalidade das rías logo da Primeira Guerra Mundial levou de seu a señalización da pesca ardora, con grandes aparellos de cerco, a masificación dos tripulantes naquelas pequenas embarcacións que non superaban os 15 metros de eslora e a frecuencia e utilización da dinamita nas faenas de pesca. En este contexto, vaise desenvolver en moitas vilas mariñeiras, particularmente en Rías Baixas, unha intensa conflitividade que vai a chegar numerosas sociedades mariñeiras de carácter mixto agora ás propostas do sindicalismo de clase. A organización no ano 1916 por parte de militantes socialistas da primeira proposta asociativa de ámbito galego, denominada Federación Regional de Obreros da Industria Pesquera, respondeu a este proceso e integrou numerosas sociedades mariñeiras das Rías Baixas até a súa disolución na ditadura de Primo de Rivera. Na outra banda, nos armadores, os armadores e fabricantes das Rías Baixas vanse agrupar dende 1917 nun lobby denominado Asociación General de Industrias Pesqueras e Derivados, radicado en Vigo, baixo a presidencia do prestidioso constructor naval, conserveiro e armador vigués José Barreras Basó. Este colectivo tivo un papel sobranceiro no pulo da superación do ámbito local por parte dos armadores e fabricantes organizados na vinagre do noso país, ou cando menos nas Rías Baixas. E este lobby, como digo, patrocinou a conformación na cidade viguesa dun sindicato de armadores de vapores pesqueros de Galicia correndo o ano 1919. E este mesmo lobby, a Asociación General de Industrias Pesqueras de longa trayectoria, estivo tamén como alicerce da Federación de Armadores de Pesca de España, consolidada no ano 1923 coa participación das patronais da pesca industrial de numerosas localidades do litoral español. O temor á implantación do sindicalismo de clase no mundo do mar estivo detrás do artellamento dos pósitos de pescadores nos anos posteriores á Grande Guerra, inspirados nas vellas confrarías de pescadores do antigo réxime e cunha composición mixta. Eran asociacións corporativas que aspiraban á mellora do colectivo pesqueiro mediante o mutualismo, a extensión cultural e o acceso ao crédito. Estiveron financiados en parte polo Estado e organizados en non poucas ocasións polas autoridades de Mariña e as forzas vivas das vilas do litoral e procuraban conciliar os intereses dos armadores e dos mariñeiros afastando estes últimos do sindicalismo de clase. O primeiro pósito do Estado español funcionou a partir de Nadal de 1917 no porto de Cambados e logo se estenderon, baixo a protección da editoria Primo de Rivera, por toda a beira-mar española. A chegada da República estaba constituída unha federación gallega de pósitos que tiña medio centenar deles atraídos fundamentalmente en portos nos que a pesca artesanal era mayoritaria. A partir da Primeira Guerra Mundial era apreciable xa a progresiva concentración e integración dos medios de produción propios do capitalismo pesqueiro, de maneira que moitos propietarios de fábricas de conserva e salgado, exportadores e asentadores de peixe, suministradores de inputs como carbón ou xeo, propietarios de vagóns frigoríficos e diversas empresas auxiliares estaban directa ou indirectamente, formal ou informalmente relacionados coas faeas de pesca e viceversa. Tamén era notoria a progresiva interacción existente entre os diversos portos e do desenvolvemento a cada máis diversificado e integrado dos máis sobranceiros, que asemellaban ao funcionamento dun complexo industrial.
A comprensión desta realidade cambiante por parte dos cadros anarcosindicalistas vigueses e coruñeses deu lugar, no ano 1925, á constitución da Federación Regional Marítima que, con sede en Vigo, pretendía agrupar todas as profesións relacionadas co mar. Pouco despois, no ano 1930, a devandita federación reorganizouse na Federación Regional Galaica de Industria Pesquera e seus derivados, en adiante Federación, radicada así mesmo en Vigo, e que acollía en sindicatos únicos de industria, superadores do oficio, a todas as profesións vinculadas á pesca, tanto de terra como de mar. É dicir, desde pescadores ata os autopatróns dos camionetas que transportaban o peixe fora da Galicia. Daquela, a Organización Mariñeira Confederal na Galiza adiantouse a implantación das federaciones de industria decidida pola CNT no Congreso celebrado en Madrid no mes de xuño de 1931, posto que xa no ano anterior, no ano 30, cadros libertarios como Manuel Montes, moi coñecidos, como Manuel Montes ou José Villaverde, defenderan a constitución da Federación Nacional de Industria Pesquera a partir da Federación Regional Galaica de Industria Pesquera e seus derivados, xa perfilada no senso industrialista un ano antes. Esta foi a primeira federación de industria que, dun xeito estruturado e organizado, funcionou no mundo sindical galego e unha das primeiras no conxunto do Estado. Conscientes os anarcosindicalistas da súa importancia como nodos, quer do aprovisionamento e descargas de peixe, quer de contratación de personal, tras o control dos portos de Vigo, Coruña e Madrid, que foi fundamental, a Federación Regional acadou no tempo republicano unha significativa implantación na nosa Vilamar. No ano 32 declaraba ter 12.500 asociados en 24 portos, maiormente nas Rías Baixas e na contorna coruñesa. Eses 12.500, no 18 de xullo 36, xa se converteran en perto de 18.000 afiliados de ambos sexos que engrosaban sindicatos radicados en 47 portos dos 65 espallados por toda a Vilamar galega, desde Cariño ata Cangas, dende Ribeira ata Celeiro. Estes 18.000 afiliados significaban nada menos que o 40% da Federación Nacional de Industria Pesquera. Ademais, hai que dicir que a Regional Galaica da CNT, é dicir, o conxunto da CNT na Galiza, alcanzou nos traballadores e traballadoras da pesca a súa maior presenza, contando con máis do 40% de afiliación neste sector, o que veía representar unha taxa de sindicación situada en torno ao 25 ou 30% total dos pescadores, é dicir, algo que non ten nada que ver coa situación actual. A relevancia da Federación Regional no conxunto do litoral hispano, sendo Galiza un territorio periférico arredado das grandes concentracións proletarias do Estado español e cunha composición social específica na que destacaba a importancia da industria pesqueira, confiren, así mesmo, unha chamativa centralidade ao sindicalismo pesqueiro galaico en relación ao conxunto do litoral español. No eido do societarismo de clase no mar, durante a Segunda República, a CNT foi, xa que logo, ampliamente hexemónica, malia que o GT continuou dominando nalgúns portos como Muros, Fisterra ou Illas da Lousa, ou consolidando importantes minorías nalgúns sindicatos confederais, como Cangas ou Marín, e tamén hai que decir que o Partido Comunista contou así mesmo cunha importante influencia nalgúns sindicatos maiores importantes como de Mugardos, o Grove ou Teis. No que respecta ao asociacionismo mixto, os pósitos continuamos tentando a supremacía en portos pequenos onde predominaba a pesca tradicional. Mais neste período, as correntes proletarias, concretamente a UGT, a través dos mestres das escolas de orientación marítima dependentes dos pósitos, pois, como digo, estas correntes proletarias, sobre todo a UGT, comenzaron a disputar tamén este terreo, aproveitando a proliferación de motoras sardiñeiras, cusas dotacións adoitaban estar asociadas á CNT ou UGT, mentres que os tripulantes das lanchas, dornas, gamelas e botes participaban nos pósitos. Durante o primeiro bienio da República, o devezo do goberno republicano, que quiso
exercer, digamos, un reformismo social no eido da beira-mar, pois procurou estender a legislación laboral e a previsión social a frota industrial. Mais este debezo debeu enfrontar a firmeza da patronal a hora de receitar numerosas medidas que o Ministerio de Traballo porfiaba en pôr en práctica, tal que o descanso dominical, a rebaixa da xornada de traballo das 8 horas diarias e 48 semanais, a retribución das horas extras, as vacacións pagadas, a anulación da aplicación das ordenanzas militares nos barcos, logo Bernardo nos falará desta cuestión, polo miúdo, ou tamén pretendeu modificar a lei de accidentes pola que agora os armadores dos barcos con persoal retribuído a xornal, é dicir, os vapores, deberían abonar o 50% do xornal do accidentado con incapacidade total por o resto da súa vida. Antes da Segunda República, só podería cobrar un accidentado a 3/4 partes do seu xornal durante 2 anos da súa vida. É dicir, que era unha mellora laboral importante. Tamén na etapa republicana, por primeira vez, os mariñeiros que cobraban mediante as partillas das motoras ou das pequenas embarcacións foron beneficiados mediante unha modificación da sobradita Lei de Accidentes de Trabajo que obrigaba esta modificación aos armadores a crear mutualidades cunha porcentaxe da pesca capturada para facer fronte ao sinistro. De todas maneiras, esta foi unha pretensión moi controvertida porque a aplicación derivou en unha numerosa conflictividade que, bueno, non é cuestión ahora seguir por aí. A República, ademais, pretendeu crear un espazo de relacións laborais a escala estatal para tratar as reivindicacións dos mariñeiros asalariados en materia de xornais, descanso, dotacións, contratacións e despedimentos. Unha pretensión que fracasou debido á dureza da patronal que así pretendía suplir a debilidade inicial da dereita no panorama político republicano e tamén frear as reivindicacións dos sindicatos mariñeiros nunha difícil conxuntura caracterizada pola desvalorización do prezo do peixe. Daquela, a confrontación nos barcos foi inevitable e durante o período os conflitos dos traballadores do mar foron os máis duros e prolongados do país. As movilizacións mariñeiras impulsadas polos sindicatos de clase implicaron a diversas capas cidadáns fora dos propios mariñeiros. O Porto de Vigo foi escenario dos pulsos máis arrechos entre traballadores do mar e armadores, ambos sectores organizados, cohesionados e conscientes dos seus intereses, polarizaron en torno seu o conxunto da sociedade viguesa. Non podo aquí estenderme na conflictividade, pero é normal, por exemplo, 4 meses de paro das motoras sardiñeiras de Baiona, 14 meses de paro no ano 34-35 das motoras sardiñeiras de Moaña, etc. Con todo, esta intensa conflictividade tivo un conflito, digamos, senlleiro, que foi a folga das parellas de Bouzas e o local pesqueiro que durou durante o segundo semestre do ano 32. Unha folga, un conflito que, para min, semella un banco de probas onde os movimentos dos diferentes grupos sociais son todo un modelo da loita de clases na Galiza moderna. Este episodio, no que a CNT viguesa, tras 4 meses de amarre, decide, en lugar de declarar folga xeral, decide, como digo, repartir polo país adiante os fillos dos folguistas nas casas de familias solidarias de todas as ideoloxías e todas as clases sociais, seméllanos exemplar do carácter resistente e pragmático das organizacións proletarias galaicas. E estas polarizacións se repetirán logo en vilas como Cariño, Celeiro, Viveiro, Cangas, Ribeira, Marín e, sobre todo, Moaña. Ben, ademais, a Federación Regional desenvolveu algunha experiencia constructiva que, asentada na propia capacidade organizativa, pretendeu contribuir ao ordenamento pesqueiro. O Comité de Defensa de la Pesca del Litoral Gallego, que intentou agrupar delegados das Rías Baixas e procurou colaborar, vésase a heterodoxia destes tenetistas, como digo, e procurou colaborar con pequenos armadores que iban aparte. Con sede en Vigo, ata outubro do ano 34, este comité tivo como obxectivos evitar a especulación na venda da sardiña e do xurel, vixiar o emprego de dinamita nos barcos de cerco, multando os infractores, eliminar os intermediarios, efectuar en conxunto a compra de insumos para a pesca,
controlar a produción e distribución para asegurar precios justos e non esquilmar o mar, é dicir, ordenamento pesqueiro. Ben, na etapa republicana, comparando os dados verbo de afiliación aos pósitos e a implantación da Federación Regional Galaica de Industria Pesqueira, por vez primeira na nosa historia contemporánea, é indudable que o sindicalismo de clase no mar acada maiores proporcións numéricas e, por riba diso, maior influencia social que o asociacionismo mixto representado polos pósitos e as tradicionais sociedades mixtas de pescadores xa prácticamente sustituídas por aqueles. De xeito un chisco sorprendente para un universo marítimo tan variado e disperso os 65 portos pesqueiros espallados pola beira-mar dun país periférico, o panorama que se nos presenta cando remata o período republicano é o dun sector, o da industria pesqueira e da transformación do peixe, pioneiro en todo o litoral peninsular canto a consolidación das distintas identidades contrapostas en conflicto e, por conseguinte, masivamente, un sector, como digo, masivamente organizado, quer no segmento patronal, quer no que respecta aos traballadores e aos traballadoras do mar. Neste último espacio dos traballadores, se a afiliación dos sindicatos de clase na pesca lle engadimos a dos pósitos e outras sociedades mariñeiras, concluiremos que case que o 40% das persoas empregadas na industria pesqueira galega estaban asociadas dunha maneira ou de outra. Ben, xa para rematar, creo que estou en tempo. Bueno. O tempo republicano vai rematar unha importante confrontación derivada da baixa da cotización da sardiña. Ao cabo, o devalo dos prezos deste peixe volandeiro na alborada da ceifa correspondente ao ano 36, orixinou, a comezos do verán, un paro xeral de toda a frota sardiñeira das Rías Baixas, dende Muros ata Guarda, nos que a organización de Moaña levou máis unha vez a voz cantante na Ría de Vigo. No cerne do problema estaba a crise da industria conserveira, fondamente afectada polo peche de mercados que seguiu ao crack do ano 29 e que arrastrou na súa caída ao prezo da sardiña, ademais, nuns anos de grande abundancia de peixe. Así, no mes de abril do ano 36, a comezo da campaña, baixou o prezo de 40 pesetas a 5 pesetas a cesta de 100 kilos, un prezo que, cando a Guerra das Traíñas, alá por o ano 1900, que en ese tempo, xa cando o tempo da Guerra das Traíñas, este prezo de 5 pesetas se consideraba barato. Era unha tragedia, ¿no?, para os pescadores. Outros, sen embargo, e a mí así me manifestaron algúns informantes mariñeiros, pensaban que o problema principal non era económico, senón político, de maneira que o que pretendía en realidade os fabricantes integrados na Unión de Fabricantes de Conserva da Ría de Vigo era provocar conflictos e por o seu grado de area para fundir a República, dado o carácter políticamente moi conservador dos fabricantes e dos armadores, algo que se demostrará despois, como falará, me imagino, Eliseo, tras o golpe militar. O paro de toda a flota sardiñeira de Muros ata Guarda durou 16 días, foi absoluto na Ría de Vigo e tivo moita intensidade na Ría de Arousa. Correndo o tempo, malia que a fins de xuño chegouse a unha vinza provisoria consistente en un prezo mínimo de 15 pesetas cesta de 100 kilos, para toda a sardiña capturada con un tope de 4.000 kilos, o conflito ficou sin solución, posto que a Guerra Civil acabou coa derradeira Guerra da Sardiña. En suma, en conclusión, no intre do golpe militar, o asociacionismo mariñeiro de clase, maiormente agrupado na CNT, era unha forza social de primeira magnitude nas cidades e vilas costeiras galegas, que só puido ser destruída mediante a represión exercida polo réxime franquista, que a sustituiu a esta asociación de clase polo modelo tutelado, corporativo e autoritario representado en diante polas cofradías de pescadores. Mais nada, graciñas. Moitísimas gracias.